E o terceiro punto de encontro hoxe a nivel informativo chega dende unha actuación, alo menos, un tanto extraña, e é que esta mesma tarde o concelleiro de Deportes visitaba a zona de Santo André de Bea porque parece ser que alguén está retirando as sinalizacións que facían para recorridos ou percorridos en BTT. Acompañados ademais do club BTT da Estrada, visitaba a zona e falaba precisamente da situación que se está vivindo e pedía colaboración veciñal. Pois a importancia que, bueno, hai unhas semanas facíamos da implantación, bueno, neste caso na Estrada, que xa estaba implantado, recordábamos, porque a ruta do Salmón é a ruta de Rápagos de Sabucedo, pero que era a súa señalización. Gracias a unha subvención da Xunta, pois, o ano pasado podemos iniciar este traballo que, bueno, un coste de 140 e pico mil euros, e, bueno, pois, podemos presumir de que poden ser, ou son xa de feito, salvo últimos toques, as dúas primeiras rutas homologadas de Galicia en canto a rutas BTT, ¿no? Homologadas, pois, entre outras cousas, a señalización é fundamental para a homologación, ¿no? Porque, neste caso, o Club Vic Estrada pois está, bueno, digamos que está diseñado, bueno, ao largo dos anos se diseñou, é usuario, bueno, pois, mayoritario, pero máis xente que eles a usan. De feito, eles conocen moita xente que bueno, que ven aquí e a utilizan. Como decía, pois, o motivo de vernos aquí pois é a queixa pública, digamos. Tamén pedimos a colaboración, pero bueno, máis que nada é a queixa pública de que notamos que estacas como esta que acabamos de ver, que son fundamentales a hora de, pois, de guiar un cicloturista ou un turista peatón, pois están faltando, non? Nos, bueno, desde a Concellería de Deportes pensamos que non é un motivo de moito ánimo, non? A hora de facer, de colaborar nos investimentos, de decidir facer cousas, porque se vemos que estamos que temos que estar repoñendo instalacións de que son de todos cada certo tempo, pois vemos que a cousa está un pouco, pois, a broca. Eu queria decir, pois se queren comentar algo, comenten tamén, pero eu queria decir que, bueno, que para resumir un pouquiño, unha vila ou un municipio, un concello, os seus gobernantes poden facer máis ou menos grande ou importante, non? Pero, bueno, a cidadanía tamén. A cidadanía ten que colaborar, neste caso, pois, pedimos podemos falar da Estrada, editar unha guía de turismo, decir que temos o mellor do mellor, pero claro, se no fondo hai cousas que, digamos, poñen para unha roda, pois, o que vos decía, non dá moito ánimo. Pero, bueno, de todas maneiras estamos aquí, pois, para facer este chamamento que vos decía, de, primeiro, que cesen este tipo de, bueno, de agresións, pois son agresións. Alguén pode necesitar as cousas, pero isto é máis necesario aquí, sin dúda ninguna, que donde calquera pode pensar. E despois, pois, un chamamento, pois, a cidadanía en xeral para que se conciencie e, bueno, pois, axude a ver estes elementos, pois, como un entorno máis de relación social e de progreso, que é o que é. Eu non teño así moito máis que decir, se son o Carlos queren comentar algo. Pouco que añadir ao que dixeches. Antes queremos tamén agradecerche a ti todo o esforzo que supuso para o Concello e para vos facer isto, para que agora, pois, falten estas estacas, que é unha verdadeira pena brutal. Non creo que llevaran a ninguén para nada. Pero, bueno, si nos valen a nós, máis que a nós, a xente que non é da Estrada, que ven e se perde. Nós, pois, se nos perdemos por aquí, temos referencias para saber salir de calquer situación do medio do monte. Por exemplo, oye, pasou fai pouco, vinieron unhas personas de onde eran? De Bertamiráns. Realmente botaron estacas en falta, se perderon. Hombre, pois non é agradable verte perdido no monte, en un sitio que non coñeces, un sitio que non sabes por onde salir. Pero, bueno, pois, que tamén que a xente sepa que é para usar en bicicleta ou camiñando, que realmente nadie vai a facerlle daño aos camiños, nadie vai a estragar ningún camiño, non. É máis, os primeiros interesados en cuidar todo isto somos nós. Nada máis, é un pouco máis a que decir. Estou seguro de que, pois, Camiñel non deixou de ser unha rapacillada de que arrancaran 3 ou 4 postes, ou non creo que sea con mala intención, pero, bueno,
procurar entre todos que se manteñan e que sigan aí. Sabedes cantas máis ou menos? Bueno, comentabas antes, non? Eu penso que desde aquí hasta a zona de Villa Cristi, que é onde as notamos máis en falta, que igual 20 estacas co vinilo e todo que desapareceron, vamos. O que temos claro é que, bueno, en algún sitio son o que difonde rapazadas, pero, bueno, noutros sitios que, bueno, que se ve que foron a quitalas a propósito e que non foi rapazada ninguna, vamos. Foron a quitar as estacas para o que foi. É que é unha auténtica putada, vamos a decir claro, porque é o que vos decía Fondevila, xente que veu este fin de semana de Bertamináns a dar unha volta á estrada é que tuveron que andar chamando a policía, chamando a Guardia Civil, que a ver onde estaban, que a ver onde tal, estaban perdidos na estrada. É unha lamentable, pero bueno, que é así. Na outra, é só nesta ruta, na de arriba non... Bueno, na de arriba pasou tamén, xa o Concello se encargou de repoñelas, desde a zona dos aerogeneradores hasta o matadero municipal, pois tamén faltaron parte delas, e pois esas xa están repostas, pero aquí foi nos últimos 15 días onde empezaron a desaparecer.